Saúdos, como están? Finalmente, a terceira non foi a vencida. Esta mañá celebrouse unha nova xunta de voceiros e os 4 grupos con representación municipal non lograron un acordo sobre cuestións como as retribucións, as dedicacións exclusivas ou o persoal eventual. O alcalde Martiño Noriega confirmou que o próximo luns celebrarase o pleno de constitución da corporación haxa ou non consenso. Podería quedar en evidencia xa que logo que o de Compostela Aberta é un goberno en minoría. O vindeiro luns celebrarase o pleno de constitución da corporación haxa ou non acordo entre os grupos municipais. Así o anunciaba o alcalde despois da terceira reunión da xunta de voceiros que rematou como empezara, sen concretar as dedicacións exclusivas e o persoal de confianza. Martiño Noriega non perde a esperanza e continuará cas negociacións ata o luns. Sobre a proposta, o rexedor insiste en que vai na liña do acordado noutras legislaturas, pero sen pasar as liñas vermellas marcadas por Compostela Aberta. Poderíase pensar que desta vez non hai acordo e é porque o goberno de Compostela Aberta está a intentar introducir criterios novos, mas entendemos que non é o caso, non? Nos fixemos un estudio de cal fora a filosofía do Concello de Santiago dende mediados dos 90, no que ten que ver ca dotación de recursos para responsabilidades de goberno e ca dotación de recursos para que a oposición poda facer o seu traballo, que facer oposición, entendendo que os roles son diferenciados. Os voceiros da oposición prefiren seguir calados e que sexa o alcalde quen informe da marcha das negociacións. O socialista Paco Reyes limítase a considerar que mentres haxa reunións hai avances. É un traballo que tampouco é tan sinxelo, porque é un traballo de facer moitos números, estamos a falar de números de persoas, estamos a falar de cuantías económicas, estamos a falar de racionalización do modelo da administración local, estamos a falar, como lóxico tamén, da configuración, do que teñen que ser as diferentes comisións, os diferentes entes instrumentais, e, polo tanto, todo iso leva un traballo de revisión, un traballo de análise, un traballo de cálculo, que é o que estamos a facer, o que levamos facendo durante estas 3 reunións, e por iso eu digo que como sí que se está a facer ese traballo, eu entendo que estamos avanzando. Os 4 grupos con representación en Raxoi manteñen o seu compromiso de non dar detalles das negociacións. Iso sí, o alcalde adiantou hoxe que as principais discrepancias teñen que ver co número de dedicacións exclusivas e co persoal eventual. Non é o mesmo ter unha responsabilidade de goberno que ter unha responsabilidade de oposición, sobre todo na cuestión da dedicación. Non quero repartir culpabilidades, pero non é unha cuestión do grupo mayoritario da oposición. É dicir, como todos vos entendedes, o tema, aínda que non existir un consenso amplio, con contar coa abstención do PSOE, xa estaría desbloqueado, por poñer un exemplo, non? É dicir, non é unha cuestión da posición do PP en estes momentos, non? Noriega non quere nin pensar no que pasará no pleno se celebra sen acordo previo entre os grupos. O alcalde asegura que de momento o ambiente é cordial e será nesa sesión na que cada quen se retrate. O alcalde tamén tivo que saír hoxe ao paso das críticas recibidas por non ter asistido onte á entrega das medallas Castelao. Martiño Noriega asegura que non pensou que fora tan importante acudir e insiste en que a Xunta fai un uso partidista deste acto en xeral e do nome de Castelao en particular. Entendíamos que este tipo de actos, dende hai tempo, como son o acto das medallas Castelaos, non teñen a dimensión institucional que deberán ter, e é certo que os acontecementos do día onte confirman un pouco esa lectura, non? Nos entendemos que uns actos institucionais onde se reparten as medallas de Castelaos sexan aproveitados polo presidente da Xunta para fixar unha posición partidaria contra movimentos que democráticamente en estes momentos ocupan posicións de responsabilidade en importantes cidades do país, pois un pouco veñen a darnos a razón a lectura que facíamos de que esos actos están a ser instrumentalizados de maneira partidaria, non? Era a resposta de Martiño Noriega despois do discurso do presidente da Xunta na entrega das medallas Castelao, un discurso cheo de alusións veladas aos alcaldes das Mareas. Para Alberto Núñez Feijóo, estas distincións enmárcanse nas tradicións que lle dan forma ao noso país e que hai que respectar, aínda que non se compartan. Había en todos eles unha humildade que debemos seguir tendo presente. Humildade para aceptar tradicións ancestrais que non foron impostas por ninguén, senón cultivadas polo conxunto do pobo como resposta ás inquedanzas, ás esperanzas, ás devocións. Non entendelas ou non compartilas non exime de non respectalas como parte do acervo común. Respectar
o que non se entende ou comparte sempre foi unha das mellores manifestacións do espírito democrático. O discurso do presidente da Xunta pechaba un acto moi emotivo celebrado como é tradición en San Domingos de Bonaval. Alberto Núñez Feijóo foi o encargado de facer entrega das medallas Castelao que se levan concedendo dende 1984 para recoñecer o traballo, a entrega e a fe na cultura e na historia de Galicia daqueles que a reciben. Desta vez, a primeira en recollela foi Verónica Boquete, unha das 10 mellores futbolistas do mundo, segundo a FIFA. A deportista compostelá entende que recibir unha insignia que leva o nome de Castelao é unha honra, pero tamén unha responsabilidade. Teño a sorte de contar ligas, copas e hasta unha Champions. Premios todos eles que ocupan un lugar especial no meu corazón e na miña casa. Esta medalla, sen dúbida, terá un lugar privilexiado porque é a que ten máis valor por transmitirme o recoñecemento, o respeto e o cariño da miña terra. Despois de Verónica Boquete recolleu a súa medalla Castelao Pepe Domingo Castaño. O comunicador padronés amosouse moi emocionado nun discurso no que lembrou os seus pais e no que lle dou as grazas aos seus 11 irmáns, a súa muller e aos seus fillos. Pro locutor, a medalla Castelao obrigarao a ser máis galego. Que a partir de agora me vai obrigar a ser cada día un pouco máis rebelde, un pouco máis libre, un moito máis padronés e un moito máis galego. O terceiro protagonista da xornada foi Carlos Fernández Novo. O catedrático de Dereito Mercantil lembrou os lazos que uniron a Castelao ca súa vila natal, a Estrada, uns lazos que fan que estea moito máis orgulloso de recibir esta distinción. Porque Alfonso Castelao estuvo íntimamente vinculado a Estrada, onde naceu a súa dona Virxinia Pereira, que esta lembranza provoca a todos os estradenses, explica cumplidamente a emoción que sinto ao recibir a medalla Castelao. Tamén foi premiada a Rede Galega contra a Trata, que desenvolve programas de atención a mulleres inmigrantes en situación de prostitución. A súa presidenta, Carmen Lago, quixo brindarlles ás vítimas a medalla Castelao e aproveitou para facer un chamado a loitar contra esa lacra. Por elas e por todas, nós debemos ofrecer algo mellor do que estamos a facer, porque teñen dereito a alternativas dignas, a unha protección real e efectiva e ao resarcemento do dano sufrido. Para isto, hai que dotar de recursos e medidas a sociedade civil e os poderes públicos. Traballar para facer isto realidade sería o verdadeiro recoñecemento institucional. A quinta medalla Castelao deste ano foi para a produtora Bacafils, responsable de éxitos como Celda 211 ou El Niño. En Malustres, agradeceu un recoñecemento que quixo compartir con todo o sector audiovisual galego e tivo tamén unha emotiva lembranza para Castelao. Téñome que lembrar tamén dun día no que Borja mais eu estivemos en Bos Aires e visitamos o sanatorio do Centro Galego en Bos Aires, estivemos na habitación onde morreu Castelao. Castelao é o galego máis importante do século XX e moi posiblemente un dos galegos máis importantes da historia de Galicia. Como decía Castelao, a cultura é o froito, o mellor froito que dá unha nación. A entrega das medallas Castelao asistiron os conselleiros da Xunta, os presidentes das deputacións da Coruña, Pontevedra e Lugo, os alcaldes da Coruña, Ferrol e Lugo, a presidenta do Parlamento e o delegado do Goberno, entre outras autoridades. O Ministerio de Fomento cumpriu a súa palabra e hoxe arrancaron por fin as obras do túnel de Conxo, tal e como adiantaran dende o Concello. Esta semana vaise modificar o plan de tráfico na rotonda. A partir de mañá quedarán pechados os carrís de entrada a Santiago. Tras meses de restriccións de tráfico pero sen obras no túnel de Conxo, xa parece que a cousa avanza. Fomento cumpriu o seu compromiso de iniciar esta semana a súa actividade e por iso o concelleiro de Convivencia anunciaba que mañá comenzarán os novos cortes de tráfico. Nos dous carrís de entrada a Compostela, desde o paso inferior da travesía de Conxo, é dicir, a rotonda que vai dar a Santa Marta, e a glorieta de Conxo, pecharánse eses dous carrís. Están agora mesmo a empresa abrindo dous pasos no murallón que divide a mediana, e no carril de saída farase de doble dirección.
O sea, só haberá un carril de entrada e un carril de saída. Como meses anteriores, mantense a prohibición do xiro á esquerda na glorieta para o tráfico sentido Pontevedra. Tampouco se poderá acceder á Rúa Sánchez Freire, excepto para os autobuses urbanos de liña. Esta mesma semana, o propio concelleiro xunto con mandos da Policía Local e representantes de Tusa manterán distintos encontros con veciños e comerciantes de Conxo para informalos dos cambios. Quedamos no Pazo de Raxoi porque a de hoxe foi unha mañá moi intensa no Concello. O alcalde e as concelleiras do Goberno recibiron a unha representación da Marcha Mundial das Mulleres. Despois, Martiño Noriega e os voceiros da corporación acudiron a un homenaxe aos profesores do ensino público de Santiago que se xubilaron neste curso. Noriega e o seu equipo seguen a escoller con lupa as primeiras recepcións que se fan no Concello. Hoxe o alcalde recibiu a Marcha Mundial das Mulleres. Acompañado polas concelleiras de Compostela Aberta, Noriega quixo así amosar o compromiso do seu equipo cas políticas de igualdade. Como non podía ser de outro xeito, o noso compromiso coa igualdade entre mulleres e homes é un dos elementos centrais da nosa visión municipal para a cidade. A Marcha Mundial das Mulleres recolle ou queremos que simboliza neste convite hoxe aquí o noso compromiso coa loita contra a violencia de xénero, coa loita contra a pobreza das mulleres e coa necesidade de levar a cabo un importante número de políticas de igualdade de xénero para mellorar a situación existente. Despois o alcalde, acompañado dos voceiros, dos grupos municipais e de algún concelleiro do Goberno, presidía o acto do homenaxe aos directores e profesores dos centros de ensino público de infantil e primaria de Santiago que se xubilan este ano. Noriega quixo agradecer o seu compromiso ca educación pública e de calidade e comprometeuse a traballar en prol dun dos dereitos máis importantes da cidadanía, dixo, como garantía de maiores niveis de igualdade e de xustiza social. E xa chegou a súa fin en Santiago a campaña As compras na túa vila teñen premio, que pon en marcha a Federación Galega de Comercio en colaboración ca Dirección Xeral de Comercio da Xunta. O venres entregaronse na Praza Roxa 4.000 euros en premios entre os clientes das pequenas tendas de Compostela. A campaña As compras na túa vila teñen premio chegou ao seu final en Compostela o pasado venres e convertiu a Praza Roxa nunha festa. O mago cómico Rei Midas foi o encargado de amenizar o sorteo dos agasallos cos que a Federación Galega de Comercio e a Dirección Xeral de Comercio da Xunta quixeron agradecer a fidelidade dos clientes das tendas tradicionais. Entregáronse 5 tarxetas por valor de 300 euros e outras 25 de 100 euros cedidas por a banca. Todo nunha campaña que quere recuperar os valores das tendas de toda a vida. Non cabe duda de que temos que seguir lutando día a día porque os hábitos dos consumidores cambian a diario, as costumbres, os gustos, e nós temos que estar adiantándonos a esos gustos, a esos cambios, a esas costumbres, porque senón, lógicamente, os consumidores vánsenos aos outros canales. Temos que estar preparados. O pequeno comercio é consciente de que ten que adaptarse aos novos tempos se quere facerlle competencias grandes superficies. O seu favor, que as modas están cambiando e que as tendas son necesarias para facer cidade. O pequeno comercio está empezando a xordir en todas as capitales, en todos os países, como focos de atracción do comercio. Non proliferan as grandes superficies, senón o que están a nacer son novos comercios cada vez máis especializados. Por certo, que a Federación Galega de Comercio ten en marcha unha campaña para dar a coñecer o proxecto Comercio Galicia, unha plataforma de servizos, fidelización e asesoramento na que colabora a Xunta. Xa hai un bo número de comerciantes composteláns implicados nesta iniciativa que quere modernizar e profesionalizar a xestión das tendas tradicionais. A banca colaboraba con esta iniciativa da Federación Galega de Comercio e tamén cun festival moi especial que tamén se celebrou o venres no seu auditorio do Preguntoiro. As protagonistas, as rapazas da Escola de Danza Gail Brevit do Ximnasio San Clemente. Baixo o título de Danza Contos, as aprendices de entre 4 e 16 anos representaron a través do baile distintos contos de Hans Christian Andersen. Fixérono, ademais, demostrando todo o que aprenderon de distintos estilos, dende o claqué á danza clásica. E volvemos a Meteo Galicia agora para que nos conten as previsións do tempo para os próximos días.
Mañá teremos ceos despexados no interior de Galicia e cubertos con nubes baixas no litoral. Os ventos serán frouxos do oeste. As temperaturas mínimas manteránse sen cambios, pero as máximas baixarán agás no norte de Lugo. No mércores, as baixas presións situadas ao oeste de Irlanda deixarán ceos anubrados pola mañá, con xuvias que comezarán polo litoral atlántico. As temperaturas baixarán, sobre todo as máximas, e o vento será do sur, moderado no litoral e frouxo no interior. No xoves, Galicia irá recuperando as condicións anticiclónicas. Así, o ceo estará despexado, salvo intervalos de nubes baixas no terzo norte. Os ventos serán frouxos de dirección variable e as temperaturas manteránse sen cambios significativos. Mañá en Santiago teremos ceos despexados e ventos frouxos do suroeste. A temperatura mínima manteránse nos 14 graus, pero a máxima baixará ata os 30. Pro mércores agárdanse ceos anubrados con chubascos pola mañá. Os ventos serán frouxos do sur pola mañá e moderados do suroeste pola tarde. As temperaturas baixarán de xeito notable. A máxima será de 23 graus e a mínima quedará en 15. No xoves os ceos estarán despexados, pero con bancos de néboa matinais. Os ventos serán frouxos do nordés pola mañá e do oeste pola tarde. As temperaturas oscilarán entre os 11 graus de mínima e os 25 de máxima. Pois ata aquí chega o noso repaso polas novas da xornada. Regresamos de contado co preguntoiro hoxe con Rubén Cela. Non se movan.